noite a todas e a todos. Non sei se foi cousa do azar ou, bueno, de algún xeito as dinámicas do traballo do BNG se prestaron para isto, que este acto coincidise pois xusto no eixo, na medianeira deste mandato que estamos a vivir no Concello de Soutomaior. 2 anos dende que foron as últimas eleccións municipais, 2 anos no que dende o BNG, todas as persoas, as mulleres, os homes que forman parte deste equipo, bueno, pues creo que estamos a cumprir simplemente coa palabra dada, a cumplir con aquilo que prometemos de dar o mellor de nós mesmas para acadar pois ese Soutomaior que se demorou, se cadra un pouquiño de máis, pero que non teño ninguna dúbida de que máis antes que despois vai ser a realidade que compre, que nos merecemos e que de xustiza. No entanto, tócanos pois exercer o labor de defensa dos servizos públicos, da sanidade pública, da educación pública, e a voce que así o estamos a facer, que o estamos a facer ademais, bueno, pois nun contexto que a ninguén se nos escapa que está inzado de dificultades, en un contexto no que eu quería aproveitar pois este acto que xorde ademais na metade deste mandato para agradecer pois de maneira sincera, intensa e emotiva pois o traballo de todas as compañeiras, compañeros do BNG que día tras día dan o mellor de sí, que en contextos difíciles como este pois traballaron arreo e que ademais o fixeron en tantas ocasións de xeito anónimo, coa máis anónima, insisto, das honestidades, e que creo que con estes vídeos pois simplemente temos todo que gañar. Este acto enmárcase, pois, lógicamente, nese contexto, nunha defensa de algo que insisten, dende diferentes sectores, todos eles interesados, en sinalar que, bueno, pues, que o monte, o rural en xeral, pero o monte en man común, pois case que ese problema, o que nos temos que enfrentar, que non ten valor, que non serve para nada, e que case mellor que veñan outros, verdade, case sempre a xentes ben poderosos a xestionalo e a facer o que nós, como sociedade, non podemos, cando menos, ao seu xuizo, non debemos facer. Dende logo, nós, este acto presentámolo en positivo, presentámolo pois de maneira que poida servir de encontro a tantas persoas que día tras día traballades no noso concello, tamén algúns outros concellos, pois para a xestión dun monte que a ninguén se nos escapa, que está inzada de dificultades en boa medida por trabas administrativas, políticas tamén, e dende logo estamos a ver agora, verdade, como modelo eólico, algo que nos escapa, xa pasou antes co eucalipto, en boa medida tamén interesadas pois polo de sempre. Nos fronte a iso, dende o BNG queremos compartir con vos e poñer en riba da mesa pois que é posível outra xestión do monte, que é posível outro modelo de rural, un modelo rural no que compartamos experiencias de proxectos que están a sair adiante en tantos recunchos do país, proxectos de este e proxectos que poñen o monte en valor, proxectos que crean riqueza a partir dun modelo de propiedade que dicía, yo escoitaba outro día o conselleiro, non lembro do medio rural, non lembro textualmente cal era a palabra, pero ia decir algo así, como que era casi un incordio, non? Isto de que exista propiedade comunal. Neste cosmovisión, nesta visión do mundo no que existe a propiedade pública ou a propiedade privada, o feito de que teñamos aquí un modelo intrínseco propio de propiedade, pois lonxe de entenderse como un valor, pois enténdese pois case como unha dificultade. Dende o BNG, dende logo, creemos nas oportunidades que abre a xestión do monte e man común e creemos en modelos que aposten, por exemplo, pola viticultura, pola xestión do monte creando riqueza a través de árbores froiteiras. E digo viticultura porque en Soutomaior é ben coñecido que hai un proxecto dese tipo ademais que está sendo un modelo de moito éxito, que está levando o nome de Soutomaior por tantos lugares do mundo, mas tamén proxectos de silvicultura, proxectos de poñer en valor lugares, espazos naturais, como poden ser a Penedos, petróglifos de Moreira, que vos vou dicir que vos non coñezades tantos lugares que teñen valor no noso concello e que tristemente
pois ese valor non está a reverter na realidade das veciñas e dos veciños. Polo tanto, eu aquí case resulto ousadía que nun acto como este, no que estamos acompañados de persoas como Mini ou como Tonecho, que eu me atrevo a decir unha soa palabra de xestión do monte. Ousadía tamén porque, lóxicamente, estou falando diante de persoas que moitos e moitos de vos, día tras día, lidades con esta realidade. Eu creo que do que se trata é de que todas e todos sexamos quen de compartir e de poñer en valor toda a riqueza e todo o proxecto que o noso monte nos pode dar. E para iso, pois eu teño que dicirvos, e non é, digamos, unha gabanza gratuita, que hoxe estamos ante un verdadeiro privilexio neste acto. E digo un privilexio porque temos a dúas das persoas, eu digo con a boca absolutamente chea e orgulloso, que máis saben de rural, de monte, probablemente no noso país. Persoas que levan traballado de maneira intensa e con recoñecementos evidentes pois desde hai décadas en diferentes eidos e que hoxe por hoxe supoñen referencias para falar de rural, para falar de xestión de monte mancomún, que a ninguén se nos escapa que son referencias ineludibles. Por unha banda, Mini Rivas, Xosé Luis Rivas, creo que xa unha desas persoas que non precisa presentación. Eu falaba agora antes de empezar o acto que é curioso que eu a Mini Rivas coñecino precisamente nesta mesma casa da Cultura Regina Míguez hai cousa, Carmen, 30 anos xa, que vello nos repite tanto os anos, non? Bueno, pois hoxe temos aquí a unha persoa, deputado do BNG, mestre, músico, por riba de todo, todas as persoas que estamos, además no Mini, é unha referencia no traballo honesto, no traballo sensible e verdadeiro, na defensa dun outro modelo de rural. Eu creo que de Mini, o que podemos dicir, é o que el mesmo di na súa presentación, que unha persoa do rural é orgulloso de ser do rural. Eu creo que alguén que ten por carta de presentación, pois estas cuestións non merece máis panexídico. E por outra banda, pois temos a Tonecho Meixide, Antonio Meixide, que probablemente estamos ante a persoa con máis capacidade, máis coñecemento do que ao monte comunal, pero extensible incluso a xestión do rural que hai neste país. É de verdade que un privilexio poder termolo aquí, unha desas persoas que participa, bueno, ten dúcias de publicacións, xornais, participa en simposios, congresos, profesora ademais no Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Guisamo, foi unha persoa que traballou moi activamente durante o goberno do bipartito na que foi a mellor consellería de medio rural da historia deste país e tamén a consellería máis maltratada e máis injustamente denostada que se deu neste país. Tonecho Meixide foi un valor fundamental no traballo con toda esa consellería, o traballo con Alfredo Suárez Canal, moitos xa sabedes, pero para que o fagades unha idea, cuestións que a hoxe para nós nos supoñen impensável entender o medio rural, como son a Xusfor, por exemplo, pois son algo que sae un proxecto do propio Tonecho Meixide. Por lo tanto, eu creo que xa falei demais, porque creo que é importante hoxe cando temos este privilexio de ter estes dous pesos pesados do rural, pois creo que toca compartirlo. Por lo tanto, por a parte que nos toca a Benega de Sotomayor, o noso fondo e honesto agradecemento non pode ser outro xeito, e deixo vos con eles que son os que de verdad poden aportar solidez e unha mensaxe de optimismo para o futuro do medio rural do noso país, que tanta falta nos fai moito máis nos tempos nos que estamos. Por tanto, deixo vos con Mini Rivas. Un placer, demasiado grandes palabras para mí, para esta persona. Eu non vou falar de montes, vou vos presentar a Lei de Recuperación de Terra Agraria e vou empezar cunha nova que saleu hoxe, o Biganic,
é unha empresa láctea que transforma leite de ovella e de cabra en leite en pó, ten a sede en Monforte de Lemos, capital chinés, foi agasallada con 3 millóns de euros no último reparto que se fixo para eso que lle chaman desde a Consellería de Medio Rural valor engadido. O valor engadido para fabricar de leite líquido, facer leite en pó, é un valor engadido mínimo. Pois agora acaban de asinar un convenio polo que o Vigani comprométese coa Xunta de Galicia, coa Consellería de Medio Rural, comprométese a traballar para incrementar o número de explotacións de ovino de cabrún neste país. Esta é a liña que segue a Consellería de Medio Rural do Partido Popular. Deixar en mão de empresas privadas o que debería ser un desenvolvemento planificado, consensuado e dirixido desde un ente político e un ente administrativo. Que quero dicirvos con isto? Quero dicirvos que agora que estamos en plena campaña de propaganda de Medio Rural, na legislatura pasada votamos 2 anos con aquilo de que era a legislatura do rural, agora estamos con que isto, bueno, vai ser tremendo cos Next Generation que lle chaman, eses cartos que parece ser que van vir de Europa. Digo parece ser porque eu non teño nada claro. Pero nesa plena campaña de propaganda sacan unha lei de recuperación da terra agraria sabendo que existe un problema neste país, no rural deste país, que é que moitas explotacións non teñen terra, non teñen base territorial para poder seren rentables. Falo das lácteas, pero podo falar tamén das tortas ou das de viño. Sacan unha lei de recuperación da terra agraria sin, primeiro, metena pola porta de atrás. Non é unha lei do goberno, é unha lei do partido que sostén ao goberno. Non ten memoria económica, non se sabe que cartos vai dispoñer, que toda lei debería ter eso. Non ten memoria organizativa, non se sabe como vai ser. Non ten nada, ten simplemente letra. Evita chamarlle á terra polo seu nome e chamalle a todo agroforestal ou agrario, que engloba o forestal, o non forestal, o agrícola e o gandeiro. Evita, polo tanto, poñer como suxeito activo, como primeira intención, e a intención básica de mobilizar terra agrícola e gandeira para fornecer de base territorial as explotacións xa existentes. Evita falar de terra agropecuaria naquelas zonas onde hai o abandono total mesmo de terra que xa foi concentrada con concentración parcelaria, que está abandonada, está a Toxo, a Xesta, a Silva. Unha lei que está pensada exclusivamente para forestarnos hasta nas macetas dos nosos xardís e forestarnos con eucalipto. Isto é así. E para iso meten unha lei que entra a primeiros, creo recordar que a primeiros de xaneiro, e o mes, ao ser admitida no Parlamento, o mes xa ten 131 enmendas do seu propio partido. É dicir, eles a sí mismos enmendanse en 131 puntos. Esa lei modifica a Lei de Montes en 34 puntos e, curiosamente, son aqueles puntos da Lei de Montes que ofrecen protección á terra agrícola, a terra de alto rendemento agrícola ou pecuario. Agora, basan esa lei, o orzamento desa lei baséase nos cartos que van vir desde Europa. Falan dun proxecto tractor, eso que tanto se lles enche a boca cos proxectos tractores, que realmente son fume para 4 grandes multinacionais. Falan dun proxecto tractor para poñer en valor e para poñer en aluguer ou para poñer a funcionar 18.000 hectáreas que esteñan abandonadas. Falan de poñer a funcionar 200 aldeas modelo. Xa oíchedes falar do que é unha aldea modelo. É un lugar que se escolle e que se
faiselle unha propaganda tremenda e dedícase, por exemplo, a Porco Celto, dedícase, é dicir, aqueles sitios onde nós o que tiñamos que facer era volver a poñelos de bandeira, volver a recuperar a poboación. Este é un país que se non se está ao pé del, se non se xestiona este territorio con xente traballando nel, humanizando nel, cómenos. Todos vós e todas vós sabedes que a erva nace nos tellados das nosas casas. Se non se xestiona este país, cómenos. Pois ben, esta lei é a que se acaba de aprobar, unha lei sin debate, unha lei que non se soupo nada dela, unha lei que non se consensuou cos sectores, e, sobre todo, unha lei que leva unha emenda a 105 que permite, dice que vai facer unha moratoria do eucalipto. Unha moratoria que ten máis excepcións que afirmacións. Unha moratoria que, de momento, fixo que se esgotara nos primeiros 2 meses deste ano, en canto se soupo da moratoria, fixo que se esgotara a planta de eucalipto. Non se encontra unha sola planta. En máis, pola noite, hai xente que vai roubar eucalipto que está plantado. Unha lei que permite, sabedes que estaba prohibido plantar nítens no oriente de Lugo e no sur de Lugo. Pois ben, sacaron 38 modelos silvícolas aos 10 días, e eses 38 modelos silvícolas que son de adhesión voluntaria levantaron a prohibición no oriente de Lugo. Declaración do conselleiro: eu non vou prohibir a unhos concellos o plantar nítens e a outros non. Entón, usted para que está aí? Se realmente isto é que cada un ande por onde queira, pois excusamos pagarlle salarios a representantes políticos. En definitiva, unha lei que está permitindo que se foresten de calquera maneira terras agrícolas, de alto rendemento agrícolas. Está permitindo que se foresten terras recién feita a concentración parcelaria, e sei do que falo. E está permitindo que a única maneira de parar ese desaguisado seña por denuncias entre veciños, o que nos leva a un enfrentamento que ninguén quere. Por tanto, a miña contribución a esta exposición, a esta charla, é esta: avisarnos de que é un instrumento que pode servir, pero de momento non vai servir para nada. É pura propaganda e, sobre todo, é unha base legal para poder faceren o que lles dá a gana. Conseguimos introducir algunhas enmendas, entre elas unha que tiña a ver que ten a ver coas comunidades de montes. Non recordo que número de enmenda era, pero basicamente dice que nun polígono forestal ou un polígono agroforestal onde unha comunidade de montes teña o 70% da superficie, terá dereito a veto. É dicir, se se decide algo que a comunidade de montes non quere, ten dereito a veto. Eso costounos traballo, conseguímoslo ao final de todo, porque querían a nosa abstención, despois nos dudaron, pero houve un tira e afloxe e unha negociación. Decirvos que non me atrevo a falar de monte, porque estando aquí o meu compadre, o meu compañeiro, non é posible falar de monte en serio, e é mellor deixarlle o tempo para ele. Moitas gracias e deixo-vos con tonecho. Boa tarde, noite, tarde. Eu estou moi contento de estar aquí, entre outras cousas, porque, fai moito tempo que xa non participo así da vida pública, e todos os últimos anos, pois, desde que estuve ao lado de Alfredo, do seu gabinete, da súa xente,
pois, bueno, dediquei basicamente pois, á formación, que era onde, bueno, onde podía ter o caudal máis importante de trasladar conhecementos, sobre todo, pois, bueno, por ser a miña dedicación nos últimos, desde o ano 2009, non? Por tanto, o feito da invitación de Manolo, os seus compañeros, a Manuel a vir aquí, bueno, me puxo un pouco, dixe, non vou preparar gran cousa, porque vou facer de que a xente que estades aquí presentes pois poida preguntar. Eu si refresquei as ideas un pouquiño. Hai cousas que, como dicía a miña Manuel, non nos fai moita falta refrescar porque estamos vivindo no día a día, non? A miña vida nos últimos anos pois, foi a aula, foi o monte e a viña, non? Son as tres cousas que me levan a mí na miña vida actualmente, non? Entonces, en ese sentido, pois, bueno, tirando un pouquiño de todo o traballo que tiñamos feito e de todas as cuestións, a mí costoume traballo, fai anos, poder entender o mundo dos montes veciñais, non? Costoume traballo porque a margen da sensibilidade que eu poidera mostrar hacia esa figura, eu formo parte dun monte digamos, dunha área da provincia da Coruña, onde, lóxicamente, pois, dominan os montes de particulares, privados particulares, e o monte veciñal máis próximo que había, que era o Monte Xalo, que era un monte, digamos, do concello de Culleredo, pois incluso vivín, pois como fora transformado por unha inmobiliaria, pois nun plan urbanístico, pois fai ahora xa bastantes anos, non? Entón, aquilo a mí valeu para ver o que eran os últimos reductos do que era o monte veciñal ligado á periferia da Coruña, que era ainda ali unha pequena parte, pero todo o demais se transformou mediante especulación en ámbito urbanístico, non? Pero a min aquilo era algo que tiña por próximo e doume algunhas ideas, non? Despois, cando xa me metí no mundo forestal, traballei en Fomento varios anos, e fun vendo o papel que xogaban as comunidades, pero eu non vivila directamente, pois tuve que facer un certo traballo a base de anos, de ir vendo cal era a súa filosofía, ese modelo xermánico, que significa eso. Porque, claro, todo o mundo estábamos co privado, co particular, ca pequena parcela, verdade vos conta que eu vivo ao lado dun concello que prácticamente vive basicamente do que é a repartición das terras, non? Vive prácticamente, porque claro, eu onde hai un concello que hai moitos notarios e moitos registradores, etc., a mí iso dá-me pánico, porque iso é miseria, iso é pobreza. Iso é pobreza, porque eu vivo da produción, é dicir, eu son das persoas que considero que o patrimonio, neste caso natural, que ten moitas acepcións e, lóxicamente, moitas posibilidades, considero que ten que haber produción, porque xa non me creo nada. É dicir, eu desde o Plan Marshall americano xa me quedou claro que agora esta nova cousa que quero facer, xa me quedou claro, lóxicamente, o que son todas esas encomendas que basicamente se financian a base dos países máis limitados, como somos nosotros, donde vamos a depender en gran medida da tecnoloxía allea, non? Como foi naquele momento o Plan Marshall, que foi onde se configurou celulosa, onde se configurou o eucalipto, onde se configurou a expropiación dos montes veciñais aos veciños, etc. Entón, todo eso, digamos, estaba establecido nesa marca. Agora hai outros marcos, pero son a mesma filosofía, son a mesma cuestión. Entón, en ese aspecto, digamos que o monte veciñal, igualmente no mundo rural, eu estimo de que nadie nos vai regalar nada. Cando foi o tema da Rede Natura, iban vir cartos de Europa, iban vir millóns e millóns de euros, todo o que eran as figuras de protección da natureza, aquilo era unha maravilla. Era unha maravilla porque, lóxicamente, iban vir os europeos e nos iban a pagar a nosotros, digamos, o noso medio ambiente. O noso medio ambiente nada máis que hai unha maneira de pagalo, única e exclusiva, que é poñer en produción e riqueza o que temos e con esa riqueza dar lugar a poder manter outras cuestións que son de ámbito social e medioambiental. Non é de outra maneira. Eu que pense de outra maneira, penso que está equivocado, porque aquí nadie regala pesos por pesetas, ninguén. Outra cuestión é que Europa, nun marco determinado, como vai crear agora, vai crear unhas figuras onde, lóxicamente, si van ingresarse miles de millóns de euros, pero, lóxicamente, a base de que? A base de tecnoloxía que temos que comprar.
igual que foi no Plan Marshall. No Plan Marshall foi, digamos, un cambio. E nós se nos chamamos axentes decisionales, se nos chamaba axentes de cambio. Temos que cambiar, pobre miserable galego, que vivía da autarquía e vivía, lóxicamente, do autoconsumo, temos que cambiarlo por un agricultor moderno. A base de que? A base de xenética, química, John Deere, etc. Entonces, igualmente, nos puxeron celulosas, vale? É dicir, celulosa non é da hora, celulosa fai 70 anos que a política forestal está creada. Isto non é cuestión da hora. Agora estamos vendo o máximo nivel, digamos, do que foi toda esa política. Non só no eucalipto, porque o eucalipto, co seu crecemento máis rápido, incluso, pois, hasta a memoria, comentaba ya a Mini, ahora cando chegábamos, no proxecto de transformación que estaba facendo ali na entrada de Ordes, pois prácticamente, pois, en cuestión de 12 anos, estaban transformando todo, donde a madeira se vendeu toda, e aquilo estaban opoñendo, non hai un viñedo a día de hoxe, ni un cultivo de horta mellor plantado que estaba naquela plantación, aqueles eucaliptos. Por tanto, o eucalipto é un concepto que é un cultivo, pero temos o caso concreto, por exemplo, co pino silvestre na Fonsagrada. Vimos a área da montaña, vemos que xa os pinos teñen 70 anos. E onde están a hora de venderse. Probablemente, toda esa madeira non queda un metro cúbico no noso país. Normalmente toda a madeira de calidade vai para Valencia, para o Mediterráneo, que é onde, basicamente, a poñen en valor. Nosotros ni siquiera somos capaces de poñer esas madeiras en valor. Por tanto, esa política non é unha política de fai 4 días, é unha política que ahora mesmo se están vendo os froitos. E ahora mesmo estamos nun momento neurálxico onde realmente toda esa política está. Indo ao Monte Veciñal, lóxicamente, con ese modelo, con esa estrutura, a verdade é que eu me preocupei de ver un pouco Soutomaior. Teño unha exposición moi bonita, o que pasa é que Manuel preguntoume se queríamos poñer unha transparencia, pero eu sabía que hoxe non era cuestión de dar aquí unha charla detallada de toda a realidade, porque se conoce de labor mellor. Eu simplemente, bueno, pues teño unha ficha onde está detallado pues, todas as parroquias, as dúas que tedes, lóxicamente Arcade e Soutomaior, e así con toda a configuración, pues tedes un modelo especial, un modelo determinado, incluso onde tedes pues, comunidades que forman parte do lugar, non de parroquias, e incluso tedes toda a variabilidade, digamos, que pode haber dentro das comunidades, que son unha excepción, que tamén ven a mostrar un enriquecemento social de áreas que, lóxicamente, están moi desarrolladas socialmente, que hai que darse conta, porque, claro, se ahora mesmo falamos das comunidades, aquí é falar dun mundo, e se imos a Ourense e Lugo, pois é falar de outro mundo que non ten absolutamente nada que ver con isto. E todas están dentro do mesmo marco, lóxicamente legislativo, e dentro do mesmo marco estructural. Por tanto, digamos, en ese aspecto, eu consideramos que o Monte Veciñal está a cumprir un papel trascendental. Está a cumprir un papel trascendental porque realmente o mundo rural está a mudar. O mundo rural está a mudar. Eu comprendo que todas as persoas que estades ao frente das comunidades, que liderades eses procesos, liderado. Se liderado esa palabra tamén ven do Plan Marshall. Esa palabra é do Plan Marshall. Ese concepto non é doado a día de hoxe, sobre todo cando temos unha sociedade que antes vivíamos todos para uns objetivos comuns e hoxe en día os objetivos son moi diversos. E, por tanto, dentro desa configuración deses objetivos está claro que non é fácil facer de coadjuvante de todo ese marco de intereses. Pero que sí é certo que se estamos convencidos do papel que as comunidades teñen que facer no noso país, eu penso que pode ser un exemplo para o noso país. Por que? Ahora ben, de que se necesita? Se necesitan moitas cousas. Entre elas, o que non se necesita é unha orden de axudas todos os anos para axudar a facer uns plans técnicos de xestión. Iso non chega. Iso está ben, os que teñades acceso a eles, e apoiades uns técnicos a facer toda esa xestión, que teñades priorización, que os cartos veñan a tempo, etc. Todo iso está ben, pero iso non chega. Non chega porque, lógicamente, require dun marco de intervención maior dentro do ámbito administrativo e político deste país. E se require, lógicamente, un gran programa desarrollado con toda a potencialidade necesaria para desarrollar. A xente o que necesita é que os técnicos estén no monte, e que estén ao lado da xente. Aí onde teñen que dar os funcionarios. Os funcionarios non poden estar todos nas oficinas, nin poden estar todos facendo corte e pegar de Word.
O que hai que facer é estar no monte, hai que vivir o monte, hai que traballar nele, hai que vivir o día a día da súa realidade. E a xente das comunidades, que lóxicamente está a desempeñar ese papel, lóxicamente é onde está, digamos, a maestría, onde está o coñecemento. E despois o enxeñeiro ten que aprender deso e ten que trasladar esa tecnoloxía ao territorio. E para ele é onde está a posibilidade de que as nosas escolas, as nosas facultades, os nosos centros de ensinanza, que poidan ter futuro, porque senón non hai posibilidade. Os mellores enxeñeros se nos están indo, porque se nos van, porque co eucalipto non fai falta a maioría dos enxeñeros que hai neste país. Sobran a maioría das escolas. Chegan con maquineros, no bo sentido da palabra, que non digo un plan despectivo, pero lóxicamente non fan falta enxeñeros. Para plantar eucalipto, a cortar eucalipto con unha procesadora non fan falta enxeñeros. Iso xa fan as empresas de servicios que se dedican a facer esos traballos. E para ele, lóxicamente, esas máquinas non son nosas, as máquinas venen compradas de fora. E estamos rompendo todos os días, e todos os días estamos un afluente de diñeiro forano, non noso. Nós non somos capaces de facer esas máquinas. Facemos algunhas desguazadoras e pouco máis. Pero non somos capaces de facer esos grandes tractores, esas grandes procesadoras. Non as estamos arreglando, porque a maioría delas son de segunda man. Moitas veces que se compran. Entón, están rompendo todos os días. E rompen igual, de que sean novas, teñen unha vida moi limitada. Aí onde está o negocio. O negocio está, lóxicamente, nun modelo que é perverso, un modelo que non é real, un modelo que é ficticio, un modelo que non ten a sociedade asentada sobre o territorio. E aí é onde nosotros temos que facer unha reflexión. E esa reflexión, lóxicamente, os montes veciñais están a xogar un papel, como vos dicía, de unha trascendencia tremenda. Por qué? Porque nese cambio de modelo, hoxe, todos vemos que no mundo dos particulares nosotros o intentamos facer no seu momento con unha figura que era unha figura que a súa vez que ligaba protección a núcleos e ao mesmo tempo establecía un marco de ordenación e planificación que eran as unidades de xestión forestal que era basicamente basado na mesma, valga a redundancia, na mesma filosofía que eran as áreas de intervención urbana. É dicir, era un concepto onde, lóxicamente, a sociedade que a súa participación, digamos, ponía a disposición, digamos, de un ente, digamos, asociativo, digamos, que a súa parcela, pois, poidera formar parte de unha posible produción ou dunha posible área recreativa, porque era indiferente que é o meu ferrado fora para producir eucaliptos ou pinos, ou castaños ou carballos, ou fora para producir unha área recreativa. Era indiferente, porque ao final, lóxicamente, as contas se facían en función da superficie aportada. Ou, en términos máis estrictos, da calidade desa terra e da superficie, non? Entón, en ese aspecto, ese modelo que foi revolucionario, que foi dunha potencialidade tremenda, donde en pouquiños meses, gracias tamén, é certo, a unha empresa pública. Por qué? Porque hai que intervir. Hai cousas que non se fan con boa vontade. Estamos no mundo das leis. As leis. O dog aguanta de todo. Xa nos quer decir o boi. O dog aguanta de todo. Pero esas leis non se aplican. Non se aplican. E non se aplican por qué? Porque son impopulares a maioría das cousas que hai que facer para, lóxicamente, lograr cambios. E esa impopularidade, a sociedade que necesita estar arroupada por funcionarios e por políticos que, lóxicamente, crean que están facendo. Nos podemos equivocar todos, pero que sí é certo que temos capacidade de readaptación e inmediatamente de correxir, pero hai que tirar para diante e hai que traballar directamente sobre o territorio. En ese contexto, é no que hoxe en día se demanda. E para ello, hai que intentar, que ás veces, hai que intervir. Intervir non porque a administración teña a solución de todo, sino porque hai cousas que elas por sí mesmas non se cambian, nin a sociedade as vai a cambiar. Porque a sociedade, lóxicamente, hai cousas que nos costa traballo cambiar. Por tanto, ás veces, igual que nas comunidades, hoxe en día as comunidades, a maioría delas, co patrimonio territorial que teñen, ca capacidade de produción que teñen, gran parte delas non están a pedir, démoste cartos, non? Déamoste apoio, déamoste ao meu lado para resolver todos os problemas e incluso para ir supervisando e apreciando os cambios que van surgindo no medio rural, que se trasladan directamente ás comunidades. Nese concepto que ahora mesmo decíamos de liderazgo,
de toda esa necesidade. Hoxe, cada vez máis, hai xente xoven que xa ten que poñerse ao frente das comunidades. Xa non é aquela persona maior, decano da aldea, que era o representante. Non. Ahora xa, esa persona ten que estar suplíndose por personas máis xóvenes. Esas personas xóvenes non vale con boa vontade só, nin con conceptos bucólicos. Me chamaba fai pouco un presidente xove dunha comunidade de Lugo para se lle podía axudar a poñer unha plantación de castiñeiros. Estábamos en plena pandemia, e dicíame se podía ir ali e darlle unha visión e darlle unha orientación, porque cortaran un lote de hectáreas de piñeiro, tiñan cartos, e iban poñer unha serie de 5 hectáreas a castiñeiro. Ben, eu a pregunta que lle fixen, dixe, bueno, pero vosotros non tedes aí empresas de servicios que fan esos traballos, e que, lógicamente, saben facer perfectamente esa transformación, poñer esos castiñeiros. Si, a empresa X, non vou dicir o nome, a empresa X nos dixo que si eran pinos e eucaliptos, sí, pero castaños non, porque non se facía responsable de que os castaños tiraran. Claro que é certo. E sabedes por que é certo? Porque os castaños requiren silvicultura, requiren, igual que o piñeiro, igual que o eucalipto, pero máis complexa, e requiren un seguimento, e requiren estar ao lado deles, e requiren regar no verán o primeiro ano. E no outro, no caso, xa non fai falta ni siquiera regar, simplemente rapós marras e punto. No castaño, para telo, para podar, para sacar froito. Iso é unha frutal. Iso que heredamos desde a etapa prácticamente romana, e que temos ainda esos grandes soutos, que hoxe en día son patrimonio, eso sí que son patrimonio da humanidade. Igualmente que a Ribeira Sacra tamén, igual que a Ribeira Sacra, que tampouco ainda non lle tocou o momento, pero tiña que haberlle tocado xa fai moito tempo. Entón, a cuestión está en que eses outros, digamos que hoxe en día, para podelos herdar, tuvo que haber agricultores, xente que sabe do mundo rural, que non entramos nesta polémica se é forestal, se é agrícola, se é... Non, son xente que habita no rural e que está mimando esas plantas durante séculos e mediante xeracións tras xeración. Iso é un souto de castaños. Iso é, lóxicamente, o que significa ter castiñeiros. E ese presidente desa comunidade, dicíndome que, lóxicamente, non tiña ese apoio da empresa de servicios que lle levaba o mantemento, que, lóxicamente, por cortesía xa debían de telo, lle pregunto e lle digo, bueno, pero vosotros, que queredes cos castiñeiros? Que queredes cos castiñeiros? Queredes froito, queredes madeira, mixto, tal? E díxome, bueno, hombre, claro, é que vamos a ver isto dos castiñeiros, nós máis ben o que queremos é ter aquí uns castaños, por decir que temos unha diversidade, que... E eu dixen, non, en ese papel eu non fago. E por que non fago eu ese papel? Porque, lóxicamente, se poñemos os castiñeiros teñen que ser simplificadores. Non me vale poñer castiñeiros polo feito de dicir son frondosas, caducifóleas e medioambientalmente son máis correctas que os eucaliptos e que os piñeiros. Non me vale iso. Iso non debe valer a día de hoxe. Para iso están os técnicos, para iso está a técnica, para que este presidente da comunidade non ten por que ser técnico forestal. E o que ten que ter as ideas claras de que o seu monte ten que transmitir que o castiñeiro é capaz de dar fortaleza a unha sociedade, e que ten que dar castañas, pero castañas da máxima calidad, que pidan as industrias que din que utilizan castaña galega. Non, señores, a maioría da castaña que están utilizando nas industrias non é galega. Non é galega. Ni lle podemos pedir a ese patrimonio natural que temos desos outros de castaños, algúns deles milenarios, non lle podemos pedir despois de centos e de centos de anos que estén dando castañas como o primeiro día que cando estaban en pleno máximo de produción. Por tanto, nosotros tendremos que facer un papel renovador, e esos son verdadeiros museos que temos que conservalos, que temos que levar xente, os xóvenes, a xuventude, os estudiantes, a todo o mundo a ver ese patrimonio, e ao mesmo tempo, se dan castañas, tamén recollerles. Non podemos pedirlle, a mí xa non se me pode pedir con 60 e pico de anos, xa non se me pode pedir o que se me pedía con 40. Xa vou indo un poquinho maior. Para certas cousas, se non ten deita reflexos, para outras xa non. Os castaños teñen miles, algúns deles centos de anos, xa non lle podemos pedir que den castañas como o primeiro día. Por tanto, nós temos que repoñer esos outros.
Esos temos que conservar porque son verdadeiros museos, verdadeiro patrimonio. E para iso temos que ter outros que den castañas que produzcan riqueza para poder conservar esos. E así diversificar e cambiar. O modelo que temos non é factible de cambiar facilmente. Todos o comprendemos isto facilmente. Non é factible de poder cambiar. Igual que non podemos dicir aos organdeiros de leite que la frisona non é boa vaca. Entendeu? Non sei que pode dicir. Por qué? Porque é a máquina que teñen para producir leite. Que son verdadeiras máquinas de producir leite. Por tanto, os gandeiros habrá que dicir, bueno, hombre, habrá que tamén respetar que haxa vacún de carne, que haxa outro tipo de vacas, conservar as razas autóctonas, vale? Pero tamén ao mesmo tempo teremos que dicirle que esa frisona pasa igual no monte. No monte temos toda unha diversidade, pero que sí temos que intentar crear recursos económicos, emprego, de calidade, para axudar eso a soster esa población. Población que cada vez máis é verlo día a día, é moi diversa. Antes todos no mundo rural estábamos para o mesmo. Hoxe xa non estamos todos para o mesmo. E hai cantidad de xente que ven do mundo urbano e vai para o mundo rural, xente moi concienciada, moi sensibilizada, que lógicamente farán un gran labor. E outros que viven no mundo rural levante da vida tampouco non creades que facemos ninguna maravilla, pero que sí está claro que temos a obriga de coñecer certas cousas do mundo rural. Igual que no mundo urbano, pois hai outro tipo de prácticas ou de usos, digamos, no día a día. Entonces, en ese sentido, eu o que vos animo, e para iso vos dou tempo, vamos a darvos tempo para que preguntedes e nosotros podemos dar algunha reflexión do que podemos ter ao longo de todos estes anos. E a verdade é que animarvos en todo o ámbito integrador dese monte, que vosotros tamén, incluso a niveles de comunidades, ese mesmo papel que nosotros facíamos nas URSS como particulares, que tamén nas URSS poderían entrar as comunidades do monte, non estaba para nada vetado, en absoluto, todo o contrario, o que si era un momento moi grave, un momento cada vez máis grave. O 2007 foi terrible, 2006, 2007, o 2017 terrible, e por desgracia a historia se repite. E vedes que cada vez máis o mundo periurbano, sobre todo dos povos, é un tema moi preocupante, e aí a sociedade vedes que temos unha memoria moi feble. Non somos capaces, perdemos enseguida o marco, digamos, da gravedade que este país se pon todos os anos, prácticamente anos e anos tamén, e, por tanto, isto require unha reflexión, require medidas, como decía o compañero Mini, con leixes, pero leixes que se apliquen, é dicir, o Banco de Terras, pero por que non se practicou que o Banco de Terras? Pero vamos a ver, pero é que cada vez que nós teñamos un goberno neste noso país, todo aquilo que calquer goberno, xa non poño apellido ni nombre, calquer goberno que teña a pericia de facer algo oportuno e correcto, calquer goberno que entre ten que continuar con ese labor. Ten que continuar con ese labor. Isto non pode ser de coller, facer, pero para que nos sirven esas leis se estamos constantemente nen aplicándoas e automáticamente sacando incluso pola vía rápida con cousas que, digamos, cousas moi complexas desde un punto de vista incluso parlamentar, para poder incluso tirar para baixo, como se tirou prácticamente os puntos claves da lei de incendios e da lei de montes. Esa lei de montes que estaba configurada, posta totalmente en consenso no 2009, por que se tirou para baixo? Unha das cousas que se tirou para baixo era precisamente o papel das comunidades de montes. Un papel que nosotros tiñamos claro, que había que defender sí ou sí. Tuéramos máis idea, máis opinión, pero as que nos transmitían a filosofía do modelo xermánico, os que nos transmitían todo o a desgracia que tuvo este modelo, que hoxe en día é, digamos, exemplo mundial. Como é posible que con todo o que está caendo non consideremos que a filosofía do modelo xermánico hoxe por hoxe é unha das funcións únicas e posibles que ten o noso país. Sobre todo pensando en todas aquelas persoas que son propietarios, nin viven no mundo rural,
nin lóxicamente van ao mundo rural a buscar nin a dedicar parte da súa vida. E igualmente, os que van ao mundo rural e non teñen propiedade, lóxicamente, pois está claro que no caso do mundo xermánico ten enclave e no mundo románico non ten enclave. Pero si ao mesmo tempo é partícipe das desgracias que pode suceder do abandono dese mundo de particulares. Por tanto, todo o mundo estamos implicados dunha forma ou doutra. Seamos propietarios, seamos produtores ou seamos simplemente habitantes dun pobo. E hai unha cuestión que é de máxima gravidade, que é todo o papel que xogan os montes con respecto á protección das terras e con respecto a si mesmo da protección dos bens de inmobiliarios e ben de persoas. Por tanto, iso é unha cousa que costa moito traballo entender e, sin embargo, non é discutible, non é discutible. As superficies que históricamente eran agrarias, eu con 63 anos que teño, non teño dúbida ninguna que esa transformación antrópica desas terras, polo home, pola muller, axudado polos fillos tamén, lóxicamente non tiña outro fin, nin outro objetivo que protexer os bens do lume e das alimañas. Se hoxe temos todos os medios posibles e non somos capaces neste noso país nin de defendernos siquiera do xabarín que nos coma as colleitas prácticamente todas cantas temos, donde temos a tecnoloxía armamentística máis grande que hai no país, que se faría fai 70, 80, 90, 100 anos, cando lóxicamente o único que había era o manexo, digamos, dun aradiño de pau e dos animaliños con fame tirando por ele. Como se facía iso? A base simplemente de respetar, digamos, o patrimonio como estaba configurado. E a configuración era estrictamente a vivenda, o pobo, a casa e o labradío, e o monte no espazo que tiña que ocupar o monte. Por tanto, costa tanto traballo entender eso e respetar eso. Costa tanto traballo eso? Pois costa. E hai xente que está empeñada en desfigurar totalmente esa realidade. A marxen despois de toda a problemática añadida do abandono e dos procesos de subexplotación e a cambios de uso indiscriminados. Pero os cambios de uso, eu sempre digo, non hai que ter unha foto fixa, non hai necesidade. É dicir, a Cotorecho non está dicindo que saquemos a foto, aquela famosa foto do avión americano. Non se trata disso, as cousas se poden modificar. E, lóxicamente, se ahora mesmo é estratégico ter viticultura, igual que hai grandes empresarios que tedes en Vigo, que lóxicamente fan grandes proxectos vitivinícolas, digamos, en montes veciñais, porque non poden facer unha comunidade? Ou porque non poden poñer maceiras? Ou porque non poden poñer castilleiros de froito de máximo nivel de produción? Por que non? O papel do castilleiro non é solamente unha figura, é dicir, plantei unha frondosa caducifolia. Iso é o que queremos os que non queren, os que queren que o modelo non cambie. O que queren é precisamente dar a entender que para esas especies son de segunda división, de terceira, de cuarta. En primeira xogamos con outros equipos. E non é así. Non é así. É todo o contrario, porque precisamente esas frondosas caducifolias son as que teñen, digamos, o noso cordón umbilical relacionado co mundo da Terra. Por tanto, eu deixarvos espacio para que preguntedes, para que digades algunha cousa do que eu vos dixen que o mellor vos resulta un pouco extraña. Analicei un pouquinho, xa vos digo, a vosa realidade no que é o marco das comunidades. Xa vos dicía ao principio que sodes singulares en canto esas dúas parroquias con todas esas comunidades que teñen diferentes configuracións territoriais, de lugares, de parroquia, unhas que son da parroquia, outros son ben. Incluso teño información detallada de todo ele, pero non entraría eu aí. Eu penso que aí o que hai que poñer é crear dinamismo e traballar, fortalecer o máximo posible os xóvenes para que vayan collendo ese testigo. Hai que formar moito, pero formar moito de forma consolidada, de forma real, de forma que os peíños colocados na terra, e despois cada un dentro das súas diversidades e das súas potencialidades. Claro está, o monte xa o vedes, non? Hai sitios que poden dar castiñeiros e outros non dan castiñeiros. Por eso hai especies que, lóxicamente,
incluso axudadas polo lume, son verdadeiras minas, claro, son verdadeiros protagonistas. Por qué? Porque ganan sempre por goleada, porque teñen un concepto que é a dominancia apical. E viñamos comentando en línea máis, eu lle viña explicando, é un concepto hormonal, é un concepto que hai unha especie que, lóxicamente, con geotropismo positivo brutal, é onde realmente se transmite a parte aérea e gana por goleada. Por qué? Porque é unha especie feita para eso. A nosa especie non son eso. A nosa especie son un modelo sostible, un modelo, lóxicamente, donde fomos capaces de lograr, ainda abandonando e deixando a libre albedrío todos os montes que levamos 40, 50, 70 anos abandonados, e ainda así siguen estando aí, e ainda siguen todos os anos dándonos unhas castañas ou dándonos unhas landras, non? Entón, en ese sentido, unhas landras, que claro, se falamos de viños, que vos podo dicir, vale? Canta xentiña hoxe en día non utiliza esas virutas, esas telas, esas duelas para meter nas barricas, que ainda as compramos todas, porque xa que non tiñamos duelas pasta, ou que as poucas que temos que vayan para o Jerez e para o Whisky Macabro, pero que non tiñamos viruta, eso xa non costa máis traballo, pois os nosos viños, que están con virutas e con duelas, dando esas características propias dese carballo, por ni siquiera carballo galego, por tanto, temos moito camiño que andar. Por tanto, o mellor, se temos algún carballiño ahora mesmo, non habría que estar pensando se é mellor leña para queimar, e habría que estar pensando se é mellor madeira para poder meter, digamos, a madurar un viño noso. Por tanto, esas son as cuestiones que temos que ir pensando. E son esas cuestiones que temos que ir vendo, que todas esas posibilidades non é dicir tirar a toalla, porque cando escoitamos a estas persoas e nos falan de rendimento, de cuestións, cuidadito con ese tema. Tema delicado. Tema delicado porque son xente que simplifica moito, simplifica demasiado. E esa simplificación a comunidade non pode tela. Non pode tela porque hai un fin social e medioambiental que no caso das comunidades están incluso por encima do mundo dos particulares, porque teñen unha visión moito máis complexa. Ahora ben, está claro que hai que axudarles. E non se axuda mediante unha subvención todos os anos para dar uns cuartiños para fazer uns planos de xestión, non. Non chega con eso. Eu creo que as comunidades poden dar moito máis de sí. O que se necesita é apoio, lóxicamente, estratégico, digamos, un gran unidade técnica de apoio que, lóxicamente, se ten que crear, con financiamentos propios e non exclusivamente, digamos, fomento desde o punto de vista económico, senón fomento desde o punto de vista de estar ao lado da sociedade. Esa é un pouco a miña consideración ao respecto. Volvo a repetir, fai moitos anos que non falo disto. Falei hoxe por primeira vez, invitado aquí polos compañeiros, estou moi agradecido de estar aquí con vos, e agora, pois, se tedes alguma pregunta, pois, tamén a respondemos, falámola, para non facer un monólogo aquí aburrido, que ao final lle vai a rollo tostón que nos botou aquí o Tonecho, que facía tempo que non falaba desto, pero chegoulle ben. Non quero dar esa imaxe, é verdade que sí, quero dar a imaxe de poder respondervos se teño resposta para as preguntas que podades facer. Vale? Moitas gracias. Estar préstase para tantas cuestións de debate. Entón, se os parece, abrimos unha quenda eu teño unha aquí guardada, pero empezaremos se queredes alguna pregunta. Algo por aí, venga. Quen rompe o xeo? Ben, vamos por aí. Unha pregunta respecto ao eólico, non? Estaba dicindo aí con iso do modelo xermánico, e aquí que van encher os montes de xeradores eólicos, non se podía aplicar o modelo xermánico, xa que os eólicos están aquí, a corrente corda aquí gratis. En Alemania teñen eólicos por todos lados, que agora están hasta o carallo deles, pero por menos non pagan, non? Que máis? Niño... Ábreme isto. Manda carallo. Que non estou afeito con isto. Ese é outro tema, é un tema moi serio, non quero dicir que este non seña un tema serio,
pero dos eólicos nestes momentos é un grande problema. É un grande problema que se cerne sobre nós, porque eu creo que non sei se haberá no futuro, se se cumpre o que esta xente quere, vai haber máis pés de muiños que de eucaliptos. No concello, na zona que eu levo 4 concellos ou 5 nada máis, empecé a facer unha iniciativa por un parque, o de Penaombra, van 3 xa, isto en 2 meses. E podo dicirvos que no radio de 10 kilómetros de un solo parque hai cerca de 70 muiños alrededor. É dicir, é unha barbaridade. Pero, bueno, eu contestaríache con un razonamento que di o presidente de toda esta historia, o representante de toda esta historia, di que, bueno, total, non é terreno urbanizable. É dicir, non vale para nada, total, ali non queda xente. Os que quedamos non somos xente, entonces, pues, punto. Realmente o dos eólicos é outra historia. E, ademais, creo que hai que velo con visión de país. Desde BNG non estamos en contra dos eólicos. Estamos en contra de que se repita aquilo de Castrelo do Miño, aquilo de que chegou o señor Conde e enamorouse daquilo e inundou aquel val, e coa nosa auga botáronnos de moi boas terras, non digo das millores, pero sí de moi boas terras, e non recibimos nada a cambio. O aire, o vento é noso, e ten que servir para desenvolvernos e para facernos a vida máis agradable e unha vida máis equilibrada no rural. Eso temos que conseguirlo a puro huevo. E iso conseguese chantándose e negociando, pero negociando o negociable. O innegociable non se pode negociar. Unha cuestión que aproveito, porque Mini deixoume votando, dúas. A primeira que me faz unha idea cando se fala da legalidade do argumento habitual que se dá con respecto dos eólicos. Non digo porque outro día estaba nunha comisión a respecto dun parque eólico que se quere facer no Monte do Gato, falando por a zona de Bruno, unha zona onde hai alto valor patrimonial con petróleo. Pues, ese parque eólico estaba autorizado porque se dicía que estaba a 250 metros deses petróleos, desas zonas de valor. Ben, a cuestión é que se estaba a 250 metros e se ia chantar un mamotreto de case 200 metros de alto. Entón, o que estaba dicindo que ese mamotreto de 200 metros a 250 metros nunha zona de alto valor patrimonial non tiña impacto nesa zona de petróleo. O cal, moitas veces se viste de legalidade en cuestión falando deses metros de distancia que agochan detrás desa legalidade pois unha verdadeira barbaridade. Dicía isto porque estamos recollendo sinaturas por esta barbaridade que está a acontecer coa tarifa eléctrica, coa subida do recibo da luz. Tamén co monte noso, como os ríos son nosos, a electricidade produce con recursos nosos, e desde logo, de verdade entendemos que non é de recibo, pois que teñamos que estar padecendo pois da estafa que estamos a padecer con as tarifas eléctricas, que é extensible a tantos lugares do Estado, mas no noso caso, que somos productores de enerxía, que todo iso non revirta, pois ni sequera en mellores que temos que estar a pagar o tarifazo que está chegando, que vai ser probablemente os máis altos da historia, pois é algo que merece unha resposta. Por iso temos a recollida de sinaturas que quen queira, cando rematemos, asinar, pois estará nunha batería de iniciativas que estaremos tramitando ao longo de todo o país en contra deste tarifazo eléctrico. Disculpade a cuña, pero que me deixou, entón pasamos xa a palabra. Boas tardes. Mira, quería preguntarche, porque eu que este é unha persona das que teño escoitado que sabe do que vai o tema, sobre a fusión das comunidades. Porque aquí temos moitas comunidades, pero con hectáreas de 40, 50, 60, eu penso que non é eso, non é nin rentable, nin produce nada. Entonces, diría algo que nos asesorara para que podéramos ter unha fusión entre as comunidades, é facer unha comunidade fuerte, con máis presión, que se poderá o día de mañá ter máis fuerte, máis valor das cousas. Sobre o tema do algoritmo,
Eu tamén fui presidente de Monte e vivín tamén o tema ese, non? Eu te podo dicir que hai 60 anos en Sotomayor había media docena de alcoholitos. Cando era rapaz, tíamos todas las performantes. Non había prácticamente alcoholitos ningún, pois en día estamos contaminados. Entón, quería que me explicara un pouco se podía facerse o tema da fusión das comunidades, que eu penso que é un tema moi interesante. Moitas gracias. Gracias a ti pola pregunta. Imos ver, debemos recoñecer que o monte de particulares, en términos xerais, é un monte que goza da capacidade de normalmente é máis pequeno, por eso ahora a xente que se dedica a ter o monte como referencia económica está intentando cada vez facer unidades de xestión máis grandes a nivel privado. Esos montes normalmente, pola estación que teñen de solo, o clima máis ou menos pode ser o mesmo que o da comunidade de montes, de calquera comunidade de montes, pero o que é o solo en sí, normalmente sol, por eso houve máis intensificación da sociedade para romper aí ese modelo. E pasou a particular, deixou de ser comunal. Entón, en ese aspecto, normalmente temos a fama de que temos montes máis productivos. En términos, é dicir, eu teño unha finca, poñamos de 10 ferrados, está claro que eses 10 ferrados plantados a eucalipto van de maravilla. Se plantamos a castaño tamén, pero se son 10 ferrados e teño todo rodeado de eucalipto, se poño os castaños non van ir moi ben. No caso do monte veciñal, no caso que usted expón, efectivamente, claro, esa superficie, falando de unha unidade de xestión, xa é unha unidade importante. Que sucede? Que no monte veciñal todos sabemos que unha parte importante desas terras normalmente non teñen capacidade productiva. Están ocupando normalmente os altos, están ocupando normalmente zonas con afluentes rochosos, normalmente con terra que non é facilmente transformable. Hoxe están chegando co eucalipto a situacións inverosímiles, dentro de pouco van traer xa, digamos, barrenas de sondeo para poder metelo nas propias pedras, pero, bueno, agora xa casi están logrando, pero van chegar aí. Pero ainda así, o que está claro que hai limitacións orográficas e hai, digamos, cuestións que impiden esa produción no 100%. E, por tanto, hai unha parte que normalmente, pois, sempre queda, digamos, un pouco, bueno, deixada, por eso tamén os eólicos. Claro, que cando teño ese tipo de montes, que pido? Bom, pido que pase a vía do tren, a do AVE, os eólicos, que se monte unha central térmica que me fun ver este día a Meirá, ou digo ás Pontes a ver o que é un pobo totalmente como un monstro parado, que non sabes nin o que aí vai a pasar. Entón, claro, esos modelos, lógicamente todo o mundo ve que aí hai pedras. Bueno, vamos a ver. Aí é onde realmente hai que facer un poquinho con detalle. E ás veces, ese tipo de valoración, de tipo técnica, non a podemos facer exactamente nin os agrónomos, nin a xente forestal. Tenen que facer personas que ás veces teñen outra, non vou dicir sensibilidade, cada un ten a que ten, pero sí, digamos, hai outras moitas cuestións que teñen moito valor. Teñen moito valor e que hai xente que a sabe interpretar, igual que a paisaxe. Eu fai moitísimos anos ali en Silleda era un foro e discutíase, digamos, o que realmente é bonito ou non é bonito con respecto ás repoblacións forestais. Mirade, eu traballei moitos anos en plantacións intensivas de pequenos froitos e poñíamoslle plástico, sabedes que o amorodo se lle pon plástico para, lógicamente, e fixen moitas hectáreas, transformei moitas hectáreas, moitas. Traballei bastantes anos en ese mundo. E podo dicirvos que cando acababa aquel proxecto, eu como ingeniero, ai, que maravilla, que vaya proxecto que fixen ali. Se aquilo veía outra persona con unha certa sensibilidade, non o veía desde un punto de vista agronómico, lógicamente esa persona diría, vaya bodrio que fixo aí o tonecho, porque lógicamente isto é un impacto de 3 pares de narices. Sin embargo, eu, desde un punto de vista de productivista, que quería producir fresón, que mandábamos para as Canarias daquela, e se pagaba o quilo, nos anos 80, 700 pesetas o quilo. Iba en un avión desde Santiago
as fresas, os amorodos, eso. Eu aquí, cada vez que facía unha plantación, parecía que quería recibir unha medalla en premio. E, sin embargo, se aquelo vira un paisaxista ou un medioambientalista, diría, vaya bodrio que fixo aí. Entón, en ese aspecto, eu penso que o monte, primeiro, na decisión de grande ou pequeno, é todo dunha relatividade grande. Entón, vos animo que ás veces hai cousas que os que nos dedicamos á produción e á técnica, sea de produción de madeira, sea de produción de froitos, etc., debemos tamén de facer modelos integradores onde participen outros axentes con outros marcos de sensibilidade diferente á nosa. E aí hai que integralo todo. Eu tamén facía plantacións temporais, non eran plantacións permanentes. Pero aquela xornada que iba en Silleda, os que plantaban eucaliptos dicían que non había paisaxe máis bonito que ele. Claro, efectivamente, se pode chegar a unha situación da estación, a plantación que estaba vendo hoxe pola tarde, que lle dixen a Mili que quedei realmente sorprendido, a estrutura de mecanización que ali había, aquilo era para un agrónomo, para unha persona que traballou en transformación de terras, ve aquilo e di, madre mía, vaya monstruos de empresas que aquí hai. Estaban plantando, digamos, unha planicie tremenda de eucalipto. Esa xente que está facendo ese proxecto, lóxicamente ve aí un desenvolvemento importante, incluso armónico. Eu xa non o vexo tan armónico, porque para min aquela plantación, o mellor non tiña que ser eucalipto, o mellor tiña que ser outra cousa. Ahora ben, por qué? Porque aquela terra daba outra cousa. E, por tanto, sendo respetuoso e intentando crear a máxima riqueza para o meu país, pois ao mellor intentaría buscar outra alternativa. Entón, en ese sentido, o que, respondendo á túa pregunta, diría, o tema da unión de todo o aspecto das comunidades depende das persoas. É unha cuestión sociolóxica, é unha cuestión de, ás veces, como, bueno, pues como se dou en... O que si é certo, que ás veces nos costa traballo romper certas dinámicas. Vémolo cos lugares, respecto á parroquia. Eu son do lugar dunha parroquia e en algún momento fui unha persona que reivindicaba moito o papel do meu lugar. Nunca sin despreciar a parroquia, pero, sin embargo, nós nun concepto así un pouco fora do que era o marco eclesiástico, dicíamos, nós porque non íamos ser tan importantes como no punto onde está a parroquia, non? É dicir, incluso facíamos cousas que queríamos romper ca unidade da parroquia. Por que? Porque nos víamos con fortaleza para facer. Ben, a día de hoxe, non o vexo nin ben nin mal, pero que si está claro que non íbamos tampouco acertados. Nós, de verdade, porque ao fin e ao cabo tampouco non conseguimos nada con aquel modelo onde pensábamos que como lugar íbamos ser o punto de encontro da sociedade rural, porque a sociedade rural estaba máis identificada ca parroquia como un lugar. Entón, en ese sentido, se nosotros temos unha tradición histórica donde realmente temos unha sociedade que nos agrupa e temos esas referencias históricas, esa comunidade non ten por que ser pequena como ser 20 e pico de hectáreas, pode ser igualmente grande. Ahora ben, se esa sociedade que habita aí para certas cuestións de tipo estratégico, coyuntural, incluso para facer certo tipo de desarrollo, para poder incluso acceder a programas de axudas que poidan ser prioritarios dentro das líneas de fomento, etc. E iso nos obriga a unirnos. O que temos que facer é ser un pouco, bueno, pues ágiles, ás veces cas decisións, ser capaces de adaptarnos e saber que as cousas, igual que se unen, tamén se poden separar. É dicir, non hai por que crear un drama. Ahora ben, está claro que a relatividade das superficies, volvo a repetir, un monte de 25 hectáreas, unha comunidade de montes. Agora é certo que ti agora mellor me di, mira, que desas 25 hectáreas, pois resulta que solamente podemos ter plantadas forestalmente 10 e 12 e as outras pois están a velas vir. Bueno, ao mellor hai que buscar alternativas para esas outras e hai que buscar líneas de traballo, pero tampouco non está reñido para nada esa unión. Esa unión eu penso que se vai a poder chegar a facer se a sociedade participa e activa desa unión. Se a sociedade, lóxicamente, considera o aspecto local por tradición histórica, porque xa ven de xeneracións, parece que todo iso está a mudar moito, porque antes tedes que entender que toda a sociedade que habitábamos éramos unha sociedade estrictamente rural, menos aquela que marchara por necesidade, por emigración. Ahora non é así.
Por tanto, ahora, nesa partida, digamos, xogan outras persoas que non necesariamente teñen por que ter esa tradición histórica nosa, porque fomos habitantes constantemente do mundo rural. Entón, agora hai que adaptarse. Nesa adaptación, eu creo que hai que facer esforzo das dúas partes. Eu, cando vou á cidade, costame traballo a veces, pois, ver moitos semáforos, ver que vai moito máis lento co coche, ver que para aparcar é máis complexo que coa aldea aparco en calquer lado, pero teño que adaptarme ao povo. Teño que adaptarme a ele, se quero habitar nele, quero levar unha calidade de vida correcta sin afectar a ninguén. No mundo rural tamén hai unhas reglas de xogo, e esas reglas de xogo tamén debemos de intentar, bueno, pois, axudar. Eu penso que na comunidade, no modelo que tedes, donde calquer persona casa con fume, lógicamente pode ser comuneiro, eu penso que esa persona, daí é o papel da formación, é quizá o papel da sensibilización, e ao mellor, probablemente, se hai ingresos, se hai algo de diñeiro, ou ainda non habendo moitos ingresos, debemos de intentar aunarnos, viaxar algo, ver cousas polo mundo, e intentar formarnos algo naquelo que é o noso patrimonio. Non debemos de estar de espaldas a eso, nin debemos tampouco deixar facer sin nosotros comprender. Nosotros debemos deixar facer a quen teña o liderazgo, a quen teña a representación, pero, lógicamente, nosotros temos que ter unha cultura de monte, non forestal, de monte. Temos que saber os papeles que ese monte xoga na nosa sociedade. Como me protexe ese monte, como protexe as miñas aguas, como protexe o meu patrimonio, digamos, arquitectónico, de calquer tipo de figura que poida haber. Iso é importantísimo. Iso aprendese nas escolas, pero hai que refrescalo. E hai que refrescalo porque, lógicamente, se nos están perdendo os referentes. Entendendo? Se nos perden os referentes. Se nos perden os referentes da castaña. Quen era o referente da castaña? No mundo, digamos, do magisterio, por exemplo, que temos aquí un mestre. Eu tamén sou mestre, pero xa son de formación profesional. Entón xa estou un pouco máis deformado do que é esa formación básica. E quen eran esos mestres que enseñaban eso? Pois, maioritariamente, nas últimas décadas, pois eran unhas mulleres que viñeran de Ourense, e que depois de moitos anos de servicio, pois viñen para a Coruña, porque viñen para a cidade máis importante, porque tamén traían os seus fillos para estudiar nas universidades, e daquela, os alumnos todos os anos, cando había os magostos, pois elas facían o rosario nun contexto pseudo-religioso, e daquela lles enseñaban aos nenos e as nenas todos o que representaba a castaña como recurso, digamos, social, económico e, digamos, de sustento alimenticio. E iso se trasladaba ás generacións vindeiras. Oxe, non hai quen transmita iso. Non hai quen transmita iso. E iso hai que seguilo transmitindo. Esa escola hai que seguila facendo. Vosotros tuvestes unha realidade que foi unha realidade moi abrupta, que foi traumática, fai 70 anos. Despois dos anos 80, con leixes diferentes, foste recuperando, e a día de hoxe, con unha rémora que se ainda convenios, consorcios, que si isto, que con unha línea de traballo administrativo que parece que sempre encontramos unha administración enfrente, non a un lado, sino enfrente a, porque hai xente que ten ainda moitas reminiscencias do pasado, e todo iso, houve aí un letargo, que lógicamente hai que recuperar. E na máis que a única forma de recuperar é mediante sensibilidade, formación e integración. Por tanto, penso que sí, que é factible, pero tampouco nunca pensemos que por ser moi grandes, bueno, sí, hai que estudiar un pouquinho a historia de cada área. Ahora ben, eu son acorde a que toda esa integración sea sempre positiva. Pues unha persoa que sí que ten problema rural e francés, por así decirlo, que non é nada, que é sobre o mayor en 4 exemplos. E quero decir que sí, o idealizar, a sensibilidade, o referente que falamos, pero se non recorta persoalmente un beneficio, o que te has logrado, por exemplo, sobre o mayor, todo o mundo sabe que chamar se quere vender eucaliptos. Perdón, que chamar? Todo o mundo sabe onde chamar, onde dirigirse. Sí. A hora de vender eucaliptos. Sí. Onde comunais ou
as propiedades privadas, como para facer leña, para facer leña todo iso. Pero só como no caso, que tes casa unitaria de terreo, os casiñeiros están para que o xabalí veña a aproveitar o excedente de castaña, porque non sabemos onde levar a castaña. Si as noceiras pode ser al mismo, porque a miña finca sí que non ten un camino, pero os alrededores se pode tampouco. Por idealismo, por sensibilidade, está mellorando iso, e a mí lo que recorda se o problema do lugar do Ourense, meus pais que criaron 9 fillos, decían, pois, as castañas, as noces, o excedente de patatas, ou o excedente mesmo dos porcos, ou aquilo que eso. E algúns fillos incluso que vamos a pedir a máis de lago daquilo. Ben, pois hoxe, con 7.000 metros de finca, aquí en Sotomayor non hai un duro a gana. É dicir, tens que vivir da tua profesión, porque xa estás jubilado, etc. Se non, poñer castiñeiros, como así o facemos, para os xabalís, porque a mí veñen en casa as portas da casa, e cando hai castañas de verán, cando hai plantas de verán, e cando non, forzan toda a finca para sacar os gusanos, non? Que crea a folla áspera escondosas. E se logo quixéramos facer, por exemplo, unhas plantacións fora xa no autoconsumo, non? Para o propio consumo. En realidade falla todo, porque non ten onde levar o excedente. Ni siquiera a veces ata a calidade, porque teñen outros cales oficiais que sí que facilitan eso. Entón, eso excedente de tomates, aquí non tens a quen ofrecerle. Eso, falo de pementos e falo incluso de mel. Entón, a cadea rompese precisamente cando tendo terra e tratando que tuviera valor, non hai as canles de comercialización ni de cooperativismo que puderamos fazer en un lugar para poder decir, pois eu estaba con preguntas no que hai demanda, como mesmo aquí, a nivel galego, e que non siga habiendo toda esa producción de miles de kilómetros que desfavorece o produto, encarece o produto, e nós nos tiramos todos esos excedentes. Eu penso que os políticos teñen que estar aí a hora de decir que falla a xente das súas terras. Por que marcha a xente das súas terras? Porque en realidad estamos comiendo os cartos. Por ese idealismo do que usted fala, e que eu teño, senón non faría, e por esa sensibilidade. Pero que logo non ten nada máis que moitos pasaron a finca, porque están moi contentas, e moitos sabéis que che veñen a porta, porque non estás tan contenta, porque o niño pasa na noite inteira a la radio, sabéis, cando ven a tocar na finca. E iso é a realidade aquí. Eu penso que se realizada, penso que as pone porque eu sou observadora e creo que é isso. E os eucaliptos, sin embargo, sí, con eucaliptos, donde cesa, los regueiros mismos, que están secando os mananciais porque os ponen mesmo nos regueiros que están secando. Que non sei canto tempo vamos a ter agua bastante para todos. E nos eucaliptos sí se ven, obras de cesa, terra de sempre, que sempre fomentan, pois, dentro dos celestes, dentro da xente, en definitivo, que aí tamén é un pouco esta producción, un referente económico. Unha cuestión de centro. Temos aí unha palabra pedida máis digo para dar tempo a contestar a todas. Vamos a intentar ser breves, perdonade, ás veces por alado. É unha cousa que preguntaba ali antes. A nova lei esta de mobilidade de terras, chamamos de nós, prevé as unidades de xestión conxunta. Unha unidade de xestión conxunta podes asociar desde calquera tipo de sociedade. Vos podedes 2 ou 3 comunidades de montes ou máis, podense asociar para un proxecto de xestión para o que se queira, sin perder a propia entidade. Eso está ainda en pañales, está sin desenvolver, pero eu creo que prevé esa figura. E se non por vontade propia, eu creo que cada comunidade de montes é soberana para poder asociarse. Estando de acordo, supoño que segundo os estatutos, etc. E a respecto do que di Carmiña, evidentemente, se facemos caso, non poñemos nada, poñemos só eucaliptos, porque de momento, o Nítens, de momento, non ten peste. O outro sí, o que te chaman do país, o alcoholitro do país, sí ten o bonítero, que está facendo verdadeiros estragos en moitos sitios. A plantación de eucaliptos, o porco tamén entra, tamén levante a fozo, porque sei que lle botan
un abono que ten un cheiro non sei de que, bueno, ás veces levanta rejos, gracias a Dios, fai un beneficio maravilloso. Pero se vamos aos cultivos, temos o porco. Se vamos ao mel e á polinización, temos a velutina. Se vamos ao castiñeiro, temos o chancro e temos a avispiña. Sempre peleamos contra esas cousas. O que é necesario é ter profesionalidade e, sobre todo, ser agricultor ou ser silvicultor e traballar e tratar. Evidentemente, cada vez hai máis, porque cada vez a comunicación é maior. Xa non digo nada o piñeiro, o nematodo ou este mal que se chama o mal de costado, o mal de... Bueno, o mal castaño de... non me acordo agora. É outro mal que ven aí para axudarnos a ser máis para ilusionarnos máis. Pero realmente a agricultura sempre tuvo estes problemas. Viñamos vendo unha sarabeada que acaba de reventar uns viñedos na Ribeira Sacra, pero de ter que arrincalos posiblemente. Certamente o grande problema é que a administración non pon o que ten que poñer. O porco bravo, os cazadores encárganse, non? O porco bravo nestes momentos é unha sobrepoboación que necesita un tratamento específico. A velutina hai que investigar e hai que ver como tratala, porque o 20% dos niños é o único que se ve, os outros están agachados. É dicir, necesita tomarse en serio o rural. Cal é o problema? O problema é que nestes momentos ninguén toma en serio o rural. O rural non existe, nada máis que para facer sendeirismo e 4 cousas máis. O resto non interesa. Eu sei que se a velutina se adueña das cidades e das zonas periurbanas, outro galo cantaría. Pero como non é así, non canta. E como nós estamos afeitos a convivir con bichos, pois non pasa nada. Contestando a túa... Vamos a ver, hai unha cuestión que si coincido totalmente co que acabas de dicir. Eu non poño ningún punto, ningún acordo. O que si realmente é importante, que debemos de velar, fundamentalmente, porque os nosos políticos e os nosos funcionarios, por ser, digamos, os dous colectivos que en sí nos afectan máis dentro das decisións que se poden tomar, que al menos que sean coñecedores desta realidade. Isto é polo que nós traballamos. Nós, eu creo que dentro desta configuración, dentro deste marco político, o que si intentamos al menos comprender estas cousas e poñerlle solución. Para mí o que realmente me preocupa é cando o que ti acabas de decir yo contas a alguén e xa non entendo o que ti estás a decir. Aí onde está o problema grave. E ti o que acabas de decir é a realidade mesma como no día a día de todas as persoas que habitamos no rural. Solucións hainas, dificultades todas. Entre elas, lóxicamente, está o marco integrador levado ao seu máximo nivel operativo, sobre todo, pois, ás veces, pois, requiere técnica, organización e, digamos, sobre todo, planificación dese territorio, polígonos especializados. O que sí é certo que o mundo rural mudou. Por tanto, non podemos reproducir a mesma figura que tiñamos. É triste, decir, eu teño viñedo, sabes onde teño viñedo eu? Debaixo da rede eléctrica. Porque non podo ter noutro sitio. Non podo ter. Xa me podo mover cas patas para mí. E teño debaixo da rede eléctrica. E os tensores e todos os sistemas de lambrada non teño na maioría acero inoxidable, teño polietileno, porque lógicamente é o que non me traslada o arco voltaico da propia rede eléctrica. Estamos. E entón, esa é a nosa realidade. Esa é unha tristura. Eu lle traslado aos alumnos os coñecementos para que intenten, digamos, apreciar esas cousas e que al menos se cultiven. E se algún día teñen capacidade de decisión, pois que sepan esas cousas para poñerlle remedio, porque o hai. O hai. Porque os cambios de uso, por exemplo, que é unha das cuestións fundamentais en toda esa rotura de todo ese espacio agrario, estaba perfectamente determinada xa pola administración antigua. Non está creado de agora, non está na nova lei. Os cambios de uso era, digamos,
un requisito estrictamente necesario que había que ter digamos, a autorización da administración para poder facer en calquer lugar deste país un cambio de uso. Por que naqueles momentos que estaba todo en orden e planificado iso era estrictamente necesario e agora que é todo caótico entre esas cousas, o lume e a velutina como elementos incluso de máximo risco, chamémoslo hoxe en día da seguridade das persoas, e se non para a xente que se non entende nada disso. Aí onde está a gravidade. Non teñas a menor dúbida que se a xente que está nos representando estas cousas están claras, que esta xente están claras, non teñas por dúbida que estas cousas pouquinho a pouco se poderán en marcha. Non tiñamos a por aí a última, estaba xa aviando, non? Tiña, se me permitides, antes que nada, digamos, pues, dar las gracias porque realmente creo que Manu Costas, cando dixeron de traer xente aquí a falar do rural que soubera que falar, non imaginaba que me iban a encontrar con xente que sabe realmente o que faz. Realmente é un placer, non teño ningún ánimo de facer a boca a nadie, escoitarvos porque realmente sabedes do que falar. Dito isto, eu viña tamén coa idea, comentou antes o rapaz, como secretario da Comunidade de Monte, desas pequenas, que seguramente, cando mirastes como estaba o Sotomayor, Xero Maderas, eu venho coa sensación de que moitas comunidades pequenas teñen pouca forza a hora de facer cousas. E me levo unha, digamos, gran idea desta reunión, é que realmente non teño que buscar lindeiros en espazo para crecer, senón lindeiros en ideología, porque a marcha de maniobra que teño como comunidade pequena, outra das cousas que vexo aquí é pouco. As leis realmente desde arriba condicionan moitísimo a marcha de maniobra que teño e non ten sentido, creo, que con este mismo grupo correr por facciones máis grande para chegar a unha subvención que me permita facer algo que en sí mesmo non ten sentido. Entón, eu busco 40 hectáreas chegar a 60 ou 70 para poder optar a subvención de plantación de desbroce para facer que, non? Entón, me dá a impresión, que vos digo de verdade, por esta razón, que iso é o primeiro, o que teño seguramente que replegar, facer a labor de concienciación, traballar, buscar algo diferente de potencial das comunidades que teño, que teño valor, non preocuparme nin de subvencións, nin de historias que non me van a aportar realmente nada, porque creo que o modelo me parece que é outro o banco virtual. O segundo, o decía de vos, o trasladar arriba a realidade de arriba e abaixo. Nos fixemos como cuidemos en un punto duro, unha limpieza no monte, e de vez en cando viña un técnico por estar a ver se estaban facendo ben. E un día truxo a súa xefa porque estaba orgulloso de como estaban facendo. En ningún momento ninguén se dirixiu a nós para preguntarnos o que facíamos, o que non facíamos, etc. Non dixeron dos piñeiros os podaramos un metro máis arriba, de maneira especial. Entón, e veo que está claro. Non nos importa, digamos, no fondo, o que te queda todo, que era o que xetes. Vale, pero moi poucas cousas podemos facer, seguramente, máis que prepararnos para que o momento en que o modelo cambie, saibamos que é o que queremos. Porque onde vamos? A carreira por conseguir o muiño para os cartos, a madeira para os cartos, para qué? Entón, sinceramente, se non hai pregunta, simplemente agradeceros a charla que me llevo, pues eso, a idea de que realmente non hai volverse locos. Non estamos, como menos, as comunidades que tenan un momento de volvernos locos, máis algo de ver o que comentabas, tú tamén comentabas, ver experiencias que realmente tú podes aplicar no seu terreno e que sean experiencias que de alguma maneira permitan de ser un amigos. Gracias. Totalmente de acuerdo. Xavier. Boas tardes a todos. Muchísimas gracias por estar aquí. Quisiera hacer un poco lo que estaba antes de mí sobre
prensa acude a propaganda política de que se van a hacer faixas de todas las carreteras, provinciales, estatales, autonómicas. Y vou usar un dato que o mellor non tiña a prensa ou non hai calculou, pero si acudimos a eses 10 metros que la prensa di que hai que facer de limpeza a cada un dos viales, podemos resultar que o 4% do territorio galego que está desbrozado cada ano. E iso van a cara do territorio desbrozado. Pero moito, o 4% cada ano. Vos imaginade unha eléctrica que desbroza cada 2 anos como para que unha diputación que ten 2.000 kilómetros, 2.400 kilómetros, creo recordar, a diputación de Pontevedra que ten 2.400 kilómetros que teña que desbrozar por 10 metros a cada un dos lados. Eso é tremendo, é unha lei que non se pode cumplir nunca. E eu non entendo como, bueno, sí que se entende por os servicios que dá, pero como unha prensa seria pode acudir a estes, non sei, a estas presas. E por outro lado, falaba a mí antes de que as agochadas tamén se intentan publicitar aldeas modelo, verdad? Porque aldeas seguras non ten igual. Aquí en Sotomayor hai un montón de núcleos que no se día tanto no 17 como no 2006 e en Pontevedra, donde son, hai un montón de núcleos que tivemos serios problemas para que non haberan casas habitadas. Aldeas modelo non nos vai solucionar ese tipo de problemas. Aldeas modelo non nos vai a facilitar que os núcleos poblados das poblacións sensibles poidan estar protegidas. Aldeas modelo non nos vai poñer un punto de educación en caso de que unha persoa estea sola na casa e teñamos que ir a recoller en caso de luto. Eso non nos vai solucionar. Entón, unha aldea segura, sí. Unha aldea modelo, non. Bueno, vamos ver. É complexa a pregunta porque, claro, tocas dúas cousas que son moi importantes. Unha delas é as faixas de protección apoiándose no que son as vías de comunicación. Partimos da realidade de que a situación da protección, sobre todo dos medios, acordados que non só somos as persoas que habitamos no medio rural que as nosas vivendas e que as nosas instalacións, non? Son tamén as persoas que actúan, non? Son as persoas tamén que están dentro dos plans de extinción que, bueno, que vedes que, por desgracia, se está comprobando cada vez máis que cando falla o helicóptero hai un problema. Hai un problema porque realmente desde terra, ahora mesmo, a configuración que toman os incendios de grandes dimensións, digo helicóptero por decir todos os medios aéreos necesarios, non? Digamos, os ámbitos terrestres, vedes que todo aquilo que non seas capaz de apoiarte nunha vía de comunicación ou despois de que haxa un incendio, pois enfriar, pois prácticamente queda moi limitado a operatividade dos grupos. Por qué? Porque realmente se pon perigo a vida da xente, non? Tedes que entender tamén que toda a precariedade con que a maioría deses profesionais pasan a desempeñar o seu papel todos os anos, que estamos falando de traballos de moito risco, non é sempre... Vou vos poñer un exemplo para poderlo comprender mellor. Nos anos 90, cando se puxo en marcha os programas, digamos, empezaron a formar as primeiras cuadrillas, estaba Romai Becaría de conselleiro, pois, digamos que se alimentaron esas cuadrillas basicamente de labregos. Labregos que, lóxicamente, collían unha fouce, en aqueles tempos, que tamén o medio rural era outro, pasaron xa un lote de anos, pasaron 30, pois, lóxicamente, con aquel medio rural e con aquela xente
que movía a fouce con unha habilidade tremenda e con un coñecemento importantísimo do medio rural in situ, a eficacia daquelas cuadrillas era de película. E incluso aquelas cuadrillas que naquela non había tantos helicópteros, solamente había os avións que estaban en Santiago, e para iso movíanse moi pouco, prácticamente todo funcionaba desde terra. Ben, hoxe en día, as cuadrillas, incluso con xóvenes, que daquela incluso podían ser labregos incluso de certa idade, hoxe en día é moi difícil buscar esa eficacia nesas cuadrillas, porque o medio rural mudou, o modelo de incendios tamén mudou, e por outra banda, lóxicamente, se requeriría unha especialización e unhas patrullas de combate lóxicamente moi potentes e moi fortes. Por eso, digamos que a lei de prevención se apoia fundamentalmente nas infraestructuras para al menos favorecer o poder frenar de alguna medida esas grandes combates que se teñen que producir hoxe en día no mundo do mundo. Esos 10 metros estamos de acordo que levados ao mundo da estadística son moitas hectáreas. Ben, está valendo para unha cousa, prácticamente sacando algunhas exemplificacións que se fixeron, a maioría o único que están a valer é para que todas as novas plantacións se poñan a 10 metros e nesa franxa de 10 metros poñan uns poucos castaños ou uns poucos carballos que fagan un pouquiño de sombra, que eviten que o matorral xa minore o seu crecemento por falta de luz, e pouco máis. Corre a cargo, lóxicamente, do propietario, por tanto, na maioría dos casos non corre a cargo das administracións, e si hai unha cuestión que si é de indudable importancia, que non é só no tema dos incendios como elemento punto de apoio para poder traballar ou para poder frear en alguma medida, sino que tamén hai máis cousas, que son temas incluso de seguridade tamén que non debedes de esquecer. Si lóxicamente viaxades, sobre todo nas zonas máis de montaña, toda esa masa arbórea, pero aquí daría para falar largo e tendido, porque viñalle comentando a Mini que algún día, se tiene tempo, lle explico todo o que foi a problemática da autopista do Atlántico, con todo a masa e biomasa que había nas súas franxas. Iso daría para unha charla que non chegaría en 4 horas. Pero bueno, se algún día queredes que vos lo explique, vos lo explico. Entón, a cuestión, onde está? A cuestión está en que ese marco operativo tamén está dentro do que é a protección, sobre todo, de áreas de montaña, incluso con accidentes, que ás veces, ahora mismo, tuvemos vendo incluso con raios que estaban caendo que producir un accidente, incendios, é dicir, non é todo, digamos, intencionado, tamén hai cousas que son accidentes, e despois tamén hai cuestións como, por exemplo, nos temas de seguridade co tema da neve. É dicir, as raíces das árboles non poden estar formando parte do firme das carreteras. E a parte aérea das árboles non pode ser o bo, digamos, das influencias das carreteras como tiña incluso autopistas do Atlántico. Que desde Santiago a Vigo era para xestionar eucalipto e desde Santiago a Ferrol era para venderlle pinos a Finsa. Iso, autopistas do Atlántico, naqueles tempos a empresa máis rendible que había prácticamente en todo o Estado español, a conta nosa. Entonces, a donde vou? Vou que esa franxa de seguridade é un tema de seguridade básica porque non hai outros modelos. Por que? Porque se tuviéramos un modelo de xestión ordenada do que eran os montes, sobre todo de particulares, tedes que entender que xa a carretera non cumpriría tanto esa función. Pero como o problema é que os nosos montes non teñen ninguna figura de protección, porque non están xestionados para nada mediante a agrupación de certa entidade, nada máis que tes o apoio das carreteras. E esas carreteras, lóxicamente, digo con toda sinceridade, o feito de que a sociedade esas fincas as reparta, tamén acordado dunha cousa, é que o eucalipto facíase. Tamén se facían cas frondosas caducifolias, que, recordad, que as plantacións todas de eucalipto cortábase todo, menos a franxa que daba a carretera. E entón ti cortabas en turnos de 20 anos, ou de 25, ou de 15, e os das extremas deixábalos para turnos de 40, 50 anos, para despois vender incluso para facer bateas para os mexilóns. Entón, eso, non me digades que eso é correcto. Eso baixo ningún concepto se pode permitir. E por que o facían? Por dúas cuestións. Unha delas é onde está a luz, e, por tanto, é onde está o máximo crecimento.
da madeira. E segundo, é para que cando viña o da carretera pública desbrozando, que non se me meta o cómaro, non vai ser como arrastro 2 centímetros de terra e me fastidia, digamos, e cada vez vai me metendo a leira, vai me metendo o monte para arriba. Esa é a realidade. E esa realidade non podemos compartila. Por tanto, o feito de que a madeira se teña que apartar da vía pública, iso é unha necesidade imperiosa, por seguridade nos incendios e por seguridade para outras cousas. Fijaros, por exemplo, no tema da neve, é unha cuestión clave. Cando cae neve, sobre todo en masas donde manteñen a folla durante todo o inverno, como é o caso do eucalipto, automáticamente é un problema moi grave, porque automáticamente eso desplázase sobre a propia medianeira, sobre a propia base ocupada pola que era o que estaba facendo a autopista do Atlántico. A quen se lle diga a empresa máis importante do noso país, casarcas cheas de cartos e donde había unha xestión, digamos, dos ribazos en base a producir madeira para sacar un pouco de caza para unos cuantos. Vos credes que iso é un país serio? Porque que o fagamos nós na nosa, que o faga eu no meu monte, que teño un monteciño solo, e se me mandan a apartar 10 metros xa me quedo casi sin monte. E, hombre, fago mo loco, a ver se non veño por aquí nunca, ainda vou salvar, que o faga autopistas do Atlántico, donde centos de miles de vehículos pasaban todos os días, que iso é unha locura. Pois iso era a realidade. E non vos quero contar máis porque nos cantamos e daquela xa non acabamos. Bueno, a última... Temos a última pregunta por aí, querida, verdad? Según los aquí, son de Campo Larreiro, se asiste a reunión que puso Linealí, que estaba ahí con él. Porque a problemática que nos temos é o siguiente. Todos que preparamos, eu estou completamente de acordo. Pero eu vivo no povo onde o peligro natural nunca nos temos precisamente os habitantes. Un povo moi pequeno. E muita xente traballa nele. Cando eu fago, por exemplo, na miña pequenísima comunidade, falo coa xente deste tipo de cuestións, os 5 que estamos, que pensamos que nós estamos de paso de que o povo é o que permanece, somos os antisistema, os que estamos en contra do crecemento do povo, de todo este tipo de situacións. Incluso para de terroristas, nós somos nunca preferentes dos propuestos europeos, como sabéis que tenemos al lente de lo máis importante de terroristas. Intentamos explicar a xente do povo, dimos charlas no colexio para que si desde os rapaces coñecemos esa riqueza que nós queremos disfrutar, por exemplo, do sitio turístico e tal. E o que quero realmente é que o que creo que sería interesante é que cando eu me reúna cos meus comuneiros ter unhas referencias de páxinas, por exemplo, de exemplos. Porque se eu non teño os coñecementos para decirles, pois mire, podemos facer isto. Porque o que dixo esta muller, por exemplo, dos hogaris que vai hasta Europa, non facemos caso. A mí dime exactamente o mesmo, e para que queremos as festinheiros, intenten focos na casa, sabe? Sabemos servir, nin no campo, nin no campo. A xente do rural vive na cidade. E nós intentamos darles, pois eso, temos que darles a posibilidade de decir que ademais non tedes que ir á cidade para buscar os amigos. Podedes quedarnos na vosa aldea que están vos amigos. Pero para iso creo que sería interesante, pois, unha lista de Miguel falou de unha comunidade de Moña, por exemplo, que está facendo proxectos moi interesantes, pero, por exemplo, a mí, que parece que tens moita experiencia en isto, pois, se podes darnos alguna página onde podamos ver para que a miña comunidade que, ao final, vou ser eu, porque vai a nosotros, e poda falar con os pedidos, hai esta posibilidade. Sí. Vamos a intentar ser o máis breves posibles. Non hai solucións máxicas. Nós temos que comprender, e ti da realidade que me falas, é unha realidade focalizada nun entorno moi específico e moi concreto, donde ten unha afección social de máxima trascendencia. E son 70 anos de historia, son 70 anos.
Vos vedes o anuncio da televisión que están sacando todos estos días, máis da radio, que están bombardeando constantemente. Si usted tiene eucaliptos que tengan máis de 40 centímetros, vamos a ver, vos pregunto, queredme explicar cando se fixeron os eucaliptos? Que nos plantou? Eu fago a pregunta. Que nos plantou os eucaliptos? Que teñen ahora 50, 60 anos. Foron as mesmas empresas repobladoras que hai agora? Perdón? Xa, pero quen plantou os eucaliptos nese momento? Por que esa publicidade para ahora intentar atraer a toda esa xente que non é profesional do monte, que non vive do monte, pero que ten un patrimonio que incluso ni siquiera saben o que teñen? E lle estou facendo publicidade todos os días bombardeando para recordar, oiga, que usted ten aí unha xoia, que son uns eucaliptos que son todo cerna, que teñen 50, 60 anos, é que usted non dispón deles, porque vos sacaron unha orden para non plantar, pero si mellorar os eucaliptales vellos, renovarlos, facer un proceso de renovación. Sabedes quen plantou os eucaliptos? Os eucaliptos non nos plantou o patrimonio nos montes veciñanos. Os eucaliptos plantou o lume nos anos 80, cando houve un gran cambio estrutural, digamos, da sociedade agraria galega. Entón, esa é a realidade que temos que saber. Aquí non se dá puntada sin fin. Aquí se sabe matemáticamente todo o que é a cronoloxía histórica do desarrollo dun proxecto. Entón, nós agora, ti, nesa situación que comenta, claro que é difícil buscar alternativas a isto. Claro que é moi difícil, porque está todo metódicamente estudiado. Non se dá puntada sin fío. E, por tanto, agora o único que nos queda é comprender as cousas, saber e dicir á xente. Nos anos 80, cando eu era un mozo, iba intentar que o lume non ardera absolutamente todo. Esos lumes, había unha Galicia aínda diferente, era un xardín Galicia. Todas as leiras nos seus sitios, todo cuidado, pero houve un abandono sistemático da terra e da produción láctea, e houve a gran reestruturación, digamos, de abandono, empezou aí o abandono do mundo rural galego. Os propietarios, digamos, xa non seguían sendo propietarios, pero xa non dependían. Xa tiñas médico, tiñas seguridade social, tiñas unha paga, iso era importantísimo. Entón, se tiñas unhas vaquiñas, xa non ibas ao monte, xa collías e facías unhas cortes de cemento. E que a corte de cemento facías purín, xa non facías esterco. Pois nesa etapa ardeu media Galiza. En aqueles tempos nós non dábamos. Eu acórdome que vivía en Ordes e cada día que iba aquilo parecía máis películas aquelas dos romanos cando queimaban os cristianos toda na vía pública nas grandes reproduccións que lo vamos visto. De Ordes para un lado e para o outro ardía todo, sistemáticamente. E esos eucaliptos son os que agora se está dicindo véndamelos, que los tiene aí, que non lle costaron nada. Vos entendedes como eu lle fago entender a unha persoa que un monte que non gastou un duro nel e pode estar sacando miles e miles de euros del? Pois en Galicia hai así, na costa atlántica, de norte a sur, incluído Portugal, no norte, por os pobres tamén arden todos, e pior que nós ainda. É dicir, entón, esa é a nosa realidade. Por tanto, iso non foi unha casuística. Iso foi un cambio estrutural. E agora, todos os días na radio, todos os días na televisión, vendan ustedes os eucaliptos. Quen plantou os eucaliptos? Ninguén. Entón, nós agora, que solución lle damos? Como lle digo eu a algún veciño que ni siquiera coñezo, que ten un monte ao lado do meu, donde leva cortado miles de toneladas de madeira sin plantar un solo eucalipto? Ahora decideme vos donde hai un negocio máis rendible que ese. Donde o hai? Como lle digo eu agora a ese señor que temos que plantar castiñeiros, que temos que cambiar, que temos que falar dos petroglifos? Ele está noutro mundo, está noutra historia. E esa historia que hai que mudar. Por tanto, claro que é unha empresa complexa, claro que é difícil dar lugar a todo ese cambio
está clarísimo, non é doado, e non credes que penso que nos queda un gran camiño moi longo e moi complexo, lo digo con toda sinceridade, porque ahora mesmo hai un problema agravante a todo isto, sabedes cal é? Que antes os labregos non plantaban eucaliptos, os labregos ainda respetaban a terra de labradío, os labregos hoxe xa non respetan a terra de labradío, os que eran labregos. Eu fui unha negreira, fai 2 anos, dar unha charla, un exalumno meu que facía unhas jornadas, xente máis ou menos do ámbito forestal, e invitaronme a ir a dar ali unha charla. Estaba rodeado de forestales por todos os lados. Os que plantaban eucaliptos, que tiñan viveiro de eucaliptos, os que facían xestión de eucaliptos, todo Dios tiña eucaliptos, non sei. Entón, ali naquela xornada, sabedes que din, a máis chegar ali pola mañá, os tractores dos labregos, dos ebros, xa non cambiaron o tractor, porque xa a súa agricultura xa pasou, o Ebro 70, o Super 55, ali, como cando van á feira, van no trator, e toda a mañá estaban ali para escoitar o eucalipto. Cando esa xente facía 4 días, o que estaba escoitando charlas de feiraco de como se producía o leite da mellor calidade. Aí onde está a gran desgracia. A gran desgracia non estaba cando os asentistas plantaban eucalipto, que en algún caso na miña aldea incluso os cortaron, cando os plantaron ali nas beiras das casas. A desgracia é cando os nosos propios vecinos son eles os que din, señores, non hai alternativa. E, por tanto, que facemos? Claro que fai todo o mundo. Como dicía a compañera antes, colles o teléfono, ten resposta inmediata para solucionar calquer problema relacionado co sector. O sector eucalipto. Entón, efectivamente, a túa situación non é doada, o que non hai que perder a esperanza. Eu non a perdo porque eu penso que ten que mudar. Agora, tamén sei que a historia nos marca, que antes falamos dos encoros e podemos falar de moitas cousas. Por tanto, temos unha realidade que non temos que evadirnos dela. Temos que ser conscientes de que está aí. Celulosa está aí, o eucalipto está imposto, e os nosos labregos, que foron labregos, hoxe en día están posicionados. Este freno que se lles quere poñer ahora non é ter freno. Isto é un engaño total, como dicía Mini antes. Un engaño, como dicía a Mini nun momento determinado, o engaño chega hasta tal punto, que non solamente se revaloriza o eucalipto, senón que se revaloriza a finca que ten o eucalipto. Porque a partir do 3 de xullo, que creo que é cando acaba a moratoria, automáticamente, igual que no viñedo, todos aqueles que temos viñedo plantado temos dereitos de plantación. E esos dereitos, lóxicamente, se non os tes no mercado, tens que incluso comprarlos fora para poder plantar. Bueno, pois agora, os do eucalipto non teñen dereitos de plantación. Entón, ti agora, cando vendes unha leira, dis, e pode plantar usted eucalipto? Si, esa leira vale moitos máis cartos. Sí. Estamos de acuerdo? É dicir, fixemos un OCM, Organización Común de Mercados, a galega co eucalipto. Anda carallo. Xa era el Nova Max. O sea, nese levamos a medalla de ouro, é dicir, non nos pasa ninguén diante. Por eso, non o digo eu, o dixo o presidente a semana pasada, 2 celulosas, máis outra máis, para producir máis produtos derivados do eucalipto. 3. Non unha, 3. Entón, esa é a reflexión, que non nos debe de quedar en negativo. Eu penso que iso hai maneiras de mudar. Pero sempre sendo moi coñecedores da nosa realidade e a partir de aí grandes medidas de forza para intentar cambiar esa ruta. Ahora ben, o curso do río, cando ten o cauce feito, sabedes que as mudanzas non son doadas, non vale compoñer unha presiña ali de calquer maneira. Hai que poñer un compartimento e ir pouquiño a pouco soltando auga, para intentar al menos que a deriva, xa me entendedes, vale? Bueno, Mini Pecha, quería un medio minuto... Dúas cousas. Seguindo con contradicións para rematar con contradicións. O eucalipto fixa CO2, non? Isto é o que nos din a todas horas, non? Por tanto, si na emenda 105 que vos dicía antes, é que entrou na lei da que vos falaba antes, se unha persoa ten, poñamos por caso, unha hectárea de mixta, de eucalipto e de outras frondosas e de outro tipo de forestal,
esa hectárea pode plantar a outra cousa, cortala a plantar a outra cousa, e esa hectárea pode plantar onde lle dé a gana a eucalipto. Isto é parte da moratoria do eucalipto. Outra contradición, e é a última. En base a ese discurso que se nos dá desde os medios interesados sobre dos eólicos, é que a enerxía eólica é unha enerxía limpa, é unha enerxía ecolóxica, é unha enerxía verde. Claro. Entonces, a conta desa enerxía verde, que loita contra o cambio climático, nós destrozamos as turbeiras de superficie que fixan carbono, esas sí que fixan carbono, nós destrozamos a que xugamos. A pregunta é a que estamos xugando? Pois estamos xugando a unha grande guerra entre o sentido común e a propaganda interesada. Nós estamos da parte do sentido común e queremos seguir estando da parte do sentido común. Dese sentido común que razona tranquilamente e que razona con mentalidade da atrás e de hoxe e mentalidade de futuro, porque o que nós estamos plantexando aquí non vai en contra do futuro, non vai en contra do progreso, está a favor do futuro e a favor do progreso, que é outra historia. Bueno, pois eu creo que con este peche dixemos ao empezar o acto que era un privilexio. Eu creo que a vista está que poder contar con estas dúas persoas de tanto coñecemento acumulado, pero ademais tanta paixón a hora de explicar pois a Mofé, que é un privilexio. Moitísimas grazas aos dous, xa sabedes, moito maior é a vosa casa para cando queirades, que agarramos xa moitas máis ocasións. Gracias a vos.